tal? Muy buenas tardes a todas y a todas. Bienvenidos, iba a decir, al Museo de Pontevedra, pero todavía no puedo decir al Museo de Pontevedra, a Iglesia de Santa Clara, donde íbamos a comenzar unas jornadas que van a intentar divulgar y dar a conocer los principales resultados de este intenso trabajo de investigación que hicimos durante los últimos 3 meses y que, de alguna manera, pertenecen a todos vos. Vamos a tratar de compartir con todos vos este trabajo que dé unos resultados extraordinarios que van a servir de base para los futuros trabajos que desenvolvamos aquí no a futuro. Yo simplemente quiero os introducir a los dos primeros intervinientes que van a participar en estas charlas. Israel Picón, de la empresa Citania Arqueología, una persona con una experiencia tremendamente grande, con una de las empresas que más ten trabajado en la ciudad de Pontevedra y que mejor conoce la ciudad de Pontevedra, con una amplia trayectoria en campañas de excavación en diferentes tipos de yacimientos arqueológicos y también de musealización y de posta en valor. Es uno de los principales artífices de configurar un equipo interdisciplinar tremendamente especializado que veredes en los próximos días, que forman un verdadero luso de lo que es una intervención pensada de manera global en un contexto urbano como este de convento del complejo de Santa Clara. Otra persona que va a intervir es Rafael Rodríguez, arqueólogo de la Diputación, del Museo de Pontevedra, que fue el director de los trabajos de excavación arqueológica, también con una trayectoria tremendamente dilatada, responsable de excavaciones arqueológicas en algunos de los yacimientos de referencia en nuestro territorio provincial, fundamentalmente en no Monte do Castro, en Ribadumia, pero especialmente en un que tiene un capital simbólico muy importante para todos nosotros, y que fue dos primeros sitios en los que intervino el Museo de Pontevedra, que es el yacimiento de la Lanzada. Nada, simplemente espero que estas jornadas sirvan para que coñezades más polo miudo o que o potencial de Santa Clara y de alguna manera una puerta abierta o que será, esperamos que sea, o futuro más inmediato. Sin más, muchas gracias por la vuestra presencia y vos deis con los verdaderos protagonistas. Me esquecía de una cosa que un mandato que tiña. Quiero disculpar a ausencia del vicepresidente, que como sabéis todos por la prensa es un entusiasta de lo que está a acontecer en Santa Clara, que por un contratempo de última hora no pudo estar hoy aquí con todos nos. Nada, me dijo que expresamente o disculpara. Vale, gracias. Bueno, buena tarde a todo el mundo. Bueno, gracias por acompañarnos nesta tarde tan galega, non? Por fin chove. Bueno, meu nome, como me presentou José Manuel, Manolo, pois é Israel. Son socio da empresa Citania. Neste traballo tiña, digamos, asignada o posto de codirector, aínda que non é un término que a min me guste demasiado, non? Porque o codirector, según di o decreto regulador, pois son sitios puntuais cando non está o director, e o director, a verdade, que estuvo todos os días ao pé de cañón. Entón, eu máis ben toco unha labor de coordinar ao equipo, eso sí, e tamén estou aquí un pouco en representación de xerente único, que menudo nome que usan, non? Na UTE, que constituímos 3 pequenas empresas para poder acometer os traballos de valoración da intervención arqueolóxica, non? Quero darlle as gracias públicamente, non están aquí, pero creo que sin eles isto sería imposible, a Andrés Bonilla e a Paz San Martín, membros da empresa PIA e Gabinete, porque, como vos digo, pois nos desde Citania non podíamos presentarnos ao concurso, non? Quería ler o que poñían os pregos administrativos para non confundirnos. Creo que é importante para que sepades un pouco como é tamén o noso día a día, non? Desde a pequena empresa. Nos pregos falaban da solvencia económica e financiera e decía, débese acreditar un volume anual de negocios referido ao mellor exercicio dentro dos 3 últimos disponibles en función das datas de constitución e de inicio da actividade empresarial ou empresario e da presentación das ofertas, por un importe igual ou superior
unha vez a media do valor estimado do contrato. O valor estimado do contrato, creo recordalo, era de 236.423,30 €. Pois isto multiplicado por 1,5. No noso sector é moitísimo, moitísimo, moitísimo diñeiro. Unha vez que sale esta proposta, esta oportunidade, tamén lle quería dar as grazas polos esforzos, pola implicación, pola ilusión e incluso tamén pola xestión no pronto pago a Manolo, como director do museo, e sobre todo a Sonia Mateos, que non nos conocíamos, e a verdade que foi un placer compartir tantas horas, e tamén a Rafa. A Rafa porque, bueno, é arqueólogo da Diputación, con moitísima experiencia, pero dende o primeiro minuto, se non está aquí el que me corrixa, foi moi cómodo traballar con el. Alguns me acusarán de que estou facendo ya pelota, a verdade me dá igual, porque estou convencido do que digo. Ben, como digo, eu creo que a miña función, como me sentí máis cómodo, era de coordinar un equipo de máis de 30 profesionais. Incluso na proposta da UTE empregamos a 9 compañeiros e compañeras a maiores do que xa pedíamos pregos. Os pregos eran moi, moi completos. Estaba un director con moitísima experiencia, o codirector, o coordinador, como digo, que nese caso me tocou a min a sorte, e participaron 6 arqueólogos e arqueólogas. Nos pregos se pedían 3: Eduardo Velázquez, Xurxo Constela, María Méndez, Paula Méndez, Martín Rivas e Roberto Aboal, todos de moitísima experiencia. Un técnico especialista en GIS, Emilio Abad, 2 antropólogas forenses, a doutora López Costas e Clara, unha restauradora. Pensábamos que neste traballo, unha vez que o vimos a conocer, era necesario a incorporación de canteiros, que sí que non estaban nos pregos. Trouxemos a 3 compañeros que fixeron un traballo moi bo. 8 auxiliares, non tampouco vou decir agora aquí todos os nomes de todo o mundo, pero bueno, historiadores da arte, 4, especialistas en lectura de paramentos, documentalistas, etc. E a maiores firmamos 5 contratos de colaboración con 5 universidades. A Universidade de León, a través do profesor Carlos Rodríguez, para o estudio de arqueofauna, coa Universidade de Cantabria, coa doutora Martín Seijo, para o estudio de madeiras e antracoloxía, a través de tamén outro convenio coa Universidade da Coruña, con Jorge Sanjurjo, para as datacións de OSL, para obter as cronoloxías dos morteiros, home, perdón, das construccións, efectivamente, coa Universidade de Vigo, a través do profesor Nodar, e coa Universidade do Miño, a través da profesora Rebeca Blanco, non? Que mañá iba a estar aquí, pero bueno, por tamén motivos de traballo, pois vai a dar a charla ao seu compañeiro Vitoriano, non? Entón, pois eso, foi a verdade que moi cómodo traballar con todo este equipo tan grande, e grazas a todas e a todos, porque foi un placer. Ben, eu non me quero estender moito porque sei da miña función, que é a de coordinador, non son o director é o que vai ter que dar os primeiros resultados, non, aquí hoxe, en vivo e en directo. Entón, simplemente quería marcar uns puntos concretos e acabo rápido. O 13 de maio do 2022, a UTE, da que vos comentaba antes, pues, resultamos os adxudicatarios. A pesar, e isto tamén o quero recalcar, a pesar de ser a proposta máis cara, non sempre gana pola baixa económica, tuvemos que redactar un proxecto a fume de carozo, un proxecto que asinou o compañeiro Xurxo Constela, e foi entregado ao Concello de Pontevedra para a súa tramitación o 16 de maio. Entón,
Isto digo para que vexades que rápido se tuvo que facer todo e a implicación pois, desde a administración para que hoxe pudamos estar aquí. Estamos falando de fai 5 meses, mediados de maio. Neste proxecto, unha das cousas que fixemos e que quería comentarvos, por suposto, era o estudio ou repasar as intervencións que se fixeron na contorna, non? Como se indica no decreto. Entón, vou a reseñar cinco, se non me confundo, que son as que máis próximas se realizaron aquí do convento, non? No 97, a compañeira Torres Blanco, Carmen, fixeron unhas ondas mecánicas na rúa Covián Rofiñac 26, o que hoxendía é o Froiz, aproximadamente. Os resultados foron escasos desde un punto de vista arqueolóxico, pero sí que nos dou unha información moi interesante, sobre todo en potencia estratigráfica e alturas ás que nos podíamos enfrentar. Tamén, desde o punto de vista empresarial ou adxudicataria, teñamos que valorar canto tempo e recursos habría que invertir, non? Esta é outra información que non é baladí. Ben, no ano 2000, o compañeiro Simón Pena fixera un control arqueolóxico pola rede de distribución de gas, pola zona tamén de Covián Rofiñac, onde apareceu un elousado moi interesante no que se chamaba o antigo camiño do Rouco, no? Actual Covián Rofiñac, aproximadamente a unha cota de 1/20 do pavimento actual. Tamén no ano 2002, digo o meu amigo porque é amigo, Eduardo Rodríguez Saiz, pues, un magnífico arqueólogo que pues, por avatares da vida non pode seguir nesta profesión, realizou uns traballos bastante importantes na Rúa Santa Clara, Cruz Vermella e a Praza da Castaña, aínda que os resultados non tiveron prácticamente relevancia arqueolóxica. No ano 2005, Xurxo Constela dirixiu unha intervención bastante potente, digamos, que foi a intervención arqueolóxica da actuación número 1 do programa de integración do bordo fluvial, bueno, etc. Toda a humanización e reforma de Covián Rofiñá, Padre Moedo, Serra, do Conxunto Histórico. Localizou a escasos metros de aquí pois, a muralla de Pontevedra, datada no século XV, ademais de diferentes pavimentos e lousados dos camiños alrededor da cerca medieval. Tamén hai bastante información a nivel estratigráfica e a potencia e non cabe dúda que toda esta información o tela na casa pois, nos axudou para elaborar o proxecto antes e tamén na proposta dos pregos, non? E por último, pois, no ano 2014, tal vez foi a intervención que máis resultados arqueolóxicos dou aquí na contorna, tuve a sorte de dirixila eu, foi a reforma integral da rúa Santa Clara. Nesta rúa, pois, como ben sabedes, localizamos o Camiño Vello de Castela, aproximadamente tiña uns 58 metros, aínda que tuvemos que parar a obra, porque os palistas simpáticos da constructora se levaran 4 ou 5 metros, Tamén o digo porque a veces quero recalcar a importancia dos traballos de control, que son moi ingratos e non estamos para parar as obras, non? Se non fora por aquela actuación, pois seguramente se hubiera perdido toda esta información. Por el entraba, como todos sabedes, pois, o viño do Ribeiro, a importancia co porto exterior, pero que logo o viño seguramente vos vai a falar Rafa tamén da importancia que ten nesta intervención, no lagar, nas viñas que sacamos nas sondaxes da zona máis próxima tamén ao Froiz. E, por último, quería destacar a localización dos alicerces da porta da Rocha Forte, que están situados moito máis cerca de aquí, de Santa Clara. Están aproximadamente onde está Devesa actualmente, non como se creía, polo lado de Sarmiento, non? Onde se pon hoxe en día na Feira Franca, para que nos entendamos. E tamén, non estou seguro, pero lanzamos a hipótese da posible aparición dos alicerces da famosa Fonte de Santa Clara. E tamén recalco isto porque a importancia da auga
nesta intervención tamén creo que das cousas máis interesantes que vai a concluir o director e que logo vos falará. Bueno, aproximadamente 5 semanas despois de presentar o proxecto no Concello, o Concello de Pontevedra, o 27 do 6, o manda a Dirección Xeral, e o 4 do 7, días, moi poquinhos días despois, Rafael pois obtén a autorización, non? Que foi clasificada coa calidade de prevención do patrimonio e con un tempo de execución de 90 días. Bueno, ese mismo 4 de xulio xa empezamos os traballos. O tempo apremiaba, aquí o señor director tamén nos estaba encima, e ese mismo 4 empezamos xa a traballar, coa autorización na mão, que nadie pense o que non é. En proxecto tiñamos a grosso modo ideados 304 metros cuadrados para abrir a través de sondaxes e 312 de excavación en área. A metodoloxía é a mesma, pero logo vos lo explicará seguramente Rafa. En total eran 616 metros cuadrados de intervención, que non está mal. Para realizar, insisto, en 90 días. Logo, na realidade foi que fixemos 316 metros sondaxes manuais, se fixo tamén unha intervención importante de sondaxes mecánicas, aínda que con traballo manual coa limpieza e documentación a posteriori, de 318 e 210 en área. En total, fixemos 225-26 metros cuadrados máis do que viñan nos proxectos, xusto en 90 días. Non sei, saliu nos ben, verdad? Foron clavados. Agora vos vou a comentar un par de diapositivas e xa lle dou paso a Rafa. Esta diapositiva se explica por si mesma, non? A esquerda, a vosa dereita, é a portada do proxecto, do que vos acabo de dar unhas pequenas líneas, e na parte da dereita o que se planea é son un pouco os objetivos. Os objetivos que penso que se acadaron, senón todos, a gran maioría, e dos cuales, pois creo que vamos a sacar algo bastante interesante no futuro, non? Non o vou a repetir, nin o vou a ler, porque non me quero estender, está aí escrito. Se alguén quere, logo en privado, pois eu vos podo pasar o proxecto ou calquer tipo de informe, non hai ningún tipo de problema. Eu, nese tipo de copyrights, creo pouco. E aquí, para que vexades máis visual, que sempre é máis fácil, estas eran as áreas que tiñamos para intervir. A número 10, S10, en proxecto nos pregos non se contemplaba actuar en esa zona de aí, o que se chama a zona do bosque, pero un pouco a tempo real, coa información que nos iba aportando a arqueoloxía, co bo feeling que vos comentei ao principio que hubo cos técnicos e cos funcionarios do sector e demais, pois fomos orientando e traballando nesta zona de S10, que aparte de uns resultados, a verdade, que bastante interesantes. Vedes que a intervención foi bastante completa. E o mérito de que na ideou. O proxecto era o que poñían os pregos. A das S10, que as circunstancias nos indicaron ir por aí, e creo que, bueno, acertamos. E aquí, por último, vedes todos estes cuadros para, bueno, a xente que sabe arqueoloxía, pois non fai falta explicálo, e os que non saben, pois o que se plasmaba son as sondaxes de varios tamaños, e en amarelo o que coincide co claustro. Isto non ten punteiro, non? Sí. Bueno, vedes ali a zona que era amarela e a zona do claustro que era unha zona de excavación en área, e foi para diante isto, non sei que pasou aí. E bueno, o que quería comentar é que
Simplemente esto se executou absolutamente todo e esta zona de aquí non por, bueno, por, porque a Dirección Xeral de Patrimonio entendeu que non era ahora o momento de intervir. Eso non quere decir que nos non fixéramos o traballo, se fixo en outras zonas. Do que estaba plasmado a realidade, pois a verdade é que cambiou moito, ¿verdad? Pero bueno, creo que tamén houve da arqueoloxía, que todos os días vamos aprendendo e non pasa nada, ¿no? Porque ao mellor as ondas non estiveran todo ideal, pero claro, non sabemos o futuro. E xa, sin máis, pois vos paso a palabra a Rafa, porque ele vai dar conta dos resultados. Bueno. E así non nos pisamos. Non sei se vou a dar conta ou que vamos a facer. O primeiro, igual que Irra, tamén non é peloteo, pero agradecer a moita xente o poder estar aquí falando desta intervención. Primeiro, o director do museo, a José Manuel, a Sonia, a jefa de gestión, porque confiaron en min para dirigir este proxecto. Eso é importante, sobre todo, o sea, que te deixen manga ancha a pesar de discutir unha mil veces de isto podemoslo facer así ou non, ou bueno, dalle unha volta a isto, bueno, agradecer eso. E despois, públicamente agradecer o traballo que fixo todo o equipo, especialmente Irra. O digo públicamente, hai que agradecer o seu traballo como coordinador e como codirector destes traballos, porque é certo o que decía no principio, o traballo foi moi fácil, o traballo saliu rodado. É certo, por riba, o comentaba hoxe, chamaronme da prensa, e o comentaba coa prensa, é que divertímonos facendo este traballo. Igual non está ben decir que nos divertimos facendo unha excavación arqueolóxica, pero é verdad, o pasamos ben e os resultados foron, bueno, foron xeitosos. Digamos que temos aí unha primeira visual de Santa Clara que creo que é bastante clarificadora, non? É complicado fazer, vou me mover, e pido perdón porque non son así moi políticamente correcto, co cual igual solto algún exabruto, alguna cousa, pero para que non vos asustedes. Pero é complicado facer unha aproximación a esta intervención sen facer spoilers das charlas que veñen nos vindeiros días. Porque, ao final, moitos dos resultados que nos contamos hoxe son fruto dese diálogo entre a arqueoloxía propiamente e a arqueoloxía da arquitectura ou a documentación ou a antropoloxía e demais. O sea que, ao final, claro, é o que falaba Irra, é un equipo multidisciplinar e temos que dialogar entre todos. Moitas veces hai cousas que nos non entendíamos e que ese diálogo aclarou determinados detalles. E sei que vou contar cousas que van a contar os compañeiros nos vindeiros días, pero se siente, somos os primeiros. O sea que é o que toca. O que decía Irra, este era o plantexamento de arranque. Un montón de sondaxes de 2x2, de 4x4, de gavias mecánicas e demais distribuídas especialmente no interior dos edificacións do convento e na parte da horta, non no bosque, pero tamén nos metemos no bosque. Ese foi o plantexamento inicial, este foi o plantexamento final. Estes son os 780 e pico metros cadrados que abrimos o final. Xa vedes que hai algunhas formas un tanto inquietantes, non son os cuadrados que solemos facer os arqueólogos de xeito habitual, pero que responden a diferentes objetivos que se iban plantexando en cada momento. Digamos que foi un proxecto que contou co rollo de estamos trabajando en tiempo real, porque a veces decíamos, bueno, vamos a abrir aquí, porque aquí ten que aparecer algo, sí ou sí, pois non. Noutro sitio onde pensábamos que non iba a aparecer nada, xa tiñamos que cambiar sobre a marcha, co cual tivemos que adaptarnos moitísimo o que era o plantexamento de proxecto. Esa gavia longitudinal que abriu toda a horta valíunos para facernos unha idea de toda a estratigrafía deste solar. De 750 anos pechados sobre si mesmos, non tan pechados sobre si mesmos, como veremos despois, pero de 750 anos aquí pechados. Nos, cando chegamos a Santa Clara, entre os diferentes objetivos que poñían aí, tiñamos varios elementos que nos rondaban na cachola e que moita xente de Pontevedra nos decía, vades a topar os fetos das monxas, o túnel que une Santa Clara con San Francisco, nos pensábamos que poderíamos incluso atopar un xacemento román, porque cando empezamos a brujulear por aquí,
atopouse unha ara romana que polo visto estaba ubicada fora, pero claro, retirouse de aí no ano 73, eu nací no 76, non teño memoria de ter eso, por riba non nacín en Pontevedra, co cual non me lembraba desas cousas, nin tiñamos referencias a esas cousas. Despois, facendo recapitulación, sí que había constancia e demais, pero bueno, estaba aí, estaba nun pasillo cunha sartén posta en riba, bueno, unha ara romana. Estaba ben sellada con restos romanos que aparecían aquí, non chegou de fora, co cual podía haber un xacemento román. E despois, é unha fundación ex novo ou non é unha fundación ex novo? Podía estar en riba dunha fundación templaria que está escrito por aí, que Santa Clara ten un orixe templaria, non sei que. Bueno, pois con todos estes elementos empezamos a nosa excavación. Vamos a facer un percorrido non por todas as sondaxes que abrimos, sino por parte as que, digamos, nas que pinchamos e apareceu algo, non? Bueno, isto era o estado do convento, nas estancias que están aí, o carón da Porta de Carros, estaba todo cheo de material francamente interesante, en algún caso, noutros lixo, moito lixo, tanto lixo como eran, que foron 5 contenedores de obra, ou 50 contenedores de obra de lixo que saliu de aquí. Pero en medio de todo eso, elementos interesantes dos que ese señor que anda por aí sentado nos falará tamén na penúltima charla. Co cual, en medio de todo isto, tamén hai historias que contar, pero non nos atopamos eso, e había que liberalo e había que empezar a excavar. E comenzamos a apertura do sector 10. O sector 10 plantexase por eso, porque era un baleiro que tiñamos no proxecto de intervención e por diferentes motivos decidiuse abrir. Plantexamos de entrada dúas sondaxes, que despois xa veredes que ao final foron máis, foron 6, en casi todas pinchamos ben, en casi todas. Agás nunha delas, no resto pinchamos ben. Empezamos por esa aí, que o primeiro que empezamos a excavar e o primeiro que atopamos foi unha canle de conducción da auga. O que decía Irra tamén ao principio, a importancia da auga en Santa Clara. Non entendíamos moi ben esa canle aí posta, o sea, si entendíamos, obviamente, está o carón do pozo en este espacio de aquí. Este é o pozo do convento. É normal que estivese unha canalización da auga aí. Pero empezamos a entender cousas. Empezo a facer spoilers aos outros compañeiros. Hai documentación que fala dos litixios dos veciños de Santa Clara coas clarisas por temas de auga. Un deses litixios ten que ver con esta canalización. Porque, polo visto, destrúe un muro dun veciño que non sei que, porque salía con moita forza. Bueno, historietas da Idade Media Moderna. E nos atopamos esa canalización aí. Pero esa canalización non é unha canalización antiga, non é unha canalización, bueno, sí é unha canalización antiga, pero reaproveitada, porque está en riba de diferentes niveis de recheo. Queríamos saber que potencia había aí, se eso estaba encellado con estructuras ou non estaba encellado con outras estructuras. Elevamos unha sorpresa de cuidado, porque ao empezar a baixar, partimos a sondaxe en dous, ao empezar a baixar, aparte de documentar tres niveis de recheo bastante homoxéneos, un do século XIX, outro do século XVI e XVII, e outro que está por datar no nivel inferior, cortando as terrazas do río Lérez, atopamos varias tumbas. Excavamos tres, pero hai polo menos 5 aí, que foi unha sorpresa. Estamos fora do edificio conventual, atopamos tumbas. Sabemos que son tumbas porque nunha delas se conservaban os restos dun fémur e noutra os clavos da caixa. Co cual, sí, temos un ritual de inhumación en caixa, nunha delas, polo menos, e noutra temos un anaco dunha perna dunha difunta ou dun difunto. Por que está fora do edificio conventual? Pois é unha das cousas que temos que tratar de aclarar. Por que? Pois pode estar fora porque sexan aquí enterrasen a traballadores do convento, traballadores e traballadoras do convento, que non están dentro do convento propiamente dito, co cual se enterran fora. Que foran camiñantes que polo que sexa, morren nas portas do convento ou nunha hospedería que pudera haber.
pois tamén son enterrados aí. Diferentes opcións se plantean. Pero seguramente estes enterramentos aquí non teñen nada que ver coas monxas que vivían dentro do convento de Santa Clara. Pero foi a primeira gran sorpresa, atopar a conducción da auga, que podemos chegar a saber a onde iba, de onde viña, toda esa importancia da auga do que falamos ao principio. Aquí dentro, aparte dese pozo, hai outros tres manantiais potentes, o sea que, bueno, tiña que canalizar todo eso. E despois, eso, eses niveles de enterramento que salen fora, aparte unha cota bastante profunda, 2,15 de profundidade. O sea que empezábamos xa a bater. Foi chegar a encher, primeira sondaxe que abrimos, primeira sondaxe que temos sorpresa. Segunda sondaxe que abrimos, isto tamén saliu na prensa, que é a aparición deste lousado. Un lousado dunha factura maravillosa, lousado granítico, aparte moi ben traballado e demais, que ao principio tiñamos unha sondaxe 2x2, que non nos contaba nada. Temos un lousado. Que extensión ten? Que é? Pois non o sabemos. Está tan ben feito, que podía ser unha eira. Pero unha eira para que? Para mallar cereal, unha eira apícola, como nos dixeron. Bueno, tamén, outra vez, un montón de hipótesis. Ao final, os arqueólogos somos os tipos que barallamos moito e que por riba temos unha invención de cuidado. Inventamos moito, pero a solución foi ampliar esta área de excavación. E ampliar esta área de excavación, atopamos todo este espacio lousado, que tampouco entendíamos. Non acabábamos de entender moi ben como funcionaba. Seguíamos pensando que podría ser unha eira. Unha eira, quizáis, ou un elemento vencellado tamén ao pozo. Pero non o acabamos de entender moi ben. Non de entender, entenderlo sí, porque é un lousado de lousas graníticas de moi boa factura. Pero que por riba, no século XIX, todo isto está tapado con unha capa, con chan de xabre moi potente, unha cuarta de xabre por riba, co cual era que narices é isto que temos entre mans. E planteamos outro sondaxe, porque polo medio tiñamos, e ainda está aí fora, unha tulla gigantesca que nos estaba tocando as narices, porque non podíamos, que facíamos con esa tulla? Chamar os bombeiros para que viñeran a retirala, porque outra cousa non, co cual non podíamos excavar. E plantexámoslo ao outro lado. En ese outro lado topamos unha gavia que está cortando o sustrato, eso directamente o sustrato, a transición a rocha e xabre, unha gavia na que aparecen algúns grandes sillares metidos no medio, co cual nos está indicando unha cimentación de algo, unha cimentación dun muro. Por riba, bueno, non estou dicindo, pero empezan a salir moitísimos materiales en todos estes sondeos que estamos abrindo, materiais de diverso índole que veremos despois. Tiñamos aquí unha gavia de cimentación de algo que se complementaba con este outro espacio que abrimos aquí, porque había que saber para onde chegaba esa gavia, ata onde chegaba esa gavia. Seguía máis para adiante ou non seguía para adiante? Pois sí que sigue para adiante. E por riba se complica, porque ademais hai outra gavia que o cruza. Temos un edificio, tiñamos unha gavia dun muro. E de que era? Outro spoiler. Hai un documento de 1869 do Concello de Pontevedra no que se di, hai unha instrucción do arquitecto municipal, no que se di, bueno, convento desamortizado, queren meter o hospicio aquí en Santa Clara, estaba en Santo Domingo estaba feito un Cristo, o queren meter aquí en Santa Clara, e cando chegan, Santa Clara non estaba moito mellor que Santo Domingo, estaba tamén, era outro Cristo de edificio. Unha parte dese edificio estaba tan deteriorada, que se manda derruir. Ao final, para non traer os críos aquí, que os levan o edificio que se ocupa o arquivo da Diputación de Pontevedra, non? Pero derruban todo ese edificio. Que nos estamos atopando? Ese edificio que é derruído en 1869. Que despois xa vos contarei como hai que encaixalo e como temos que interpretalo. Pero non tiñamos constancia de él, non quedaba absolutamente ningún vestigio de ese edificio, non quedaba nada. O único que nos quedou foi esa gavia, ese lousado. Que é ese lousado? Nese documento de 1869 falase da existencia dun patio exterior que ten o que pega ese edificio, co cual ese lousado que temos aí é o patio exterior dese edificio que derruído en 1869. E non tiñamos constancia porque unha vez derruído todo eso se aterra, se rechea, se fan eses chans de xabre e por riba as monxas en 1899
meten o seu pequeno cementerio que ainda estivo en uso ata o 2015 e que foi evacuado antes de que nos empezáramos a excavar. Co cual temos unha edificación con un patio e unha canalización de agua que por debaixo ten unha necrópole. Nada que ver con os nosos objetivos ou plantexamentos de arranque. E vos preguntaredes, e de cando son estas estructuras e de cando son eses mortos? Pois de momento temos que responder. Non o sabemos a ciencia certa. O edificio algo avanzaremos, pero das sepulturas non podemos afirmar nada. Por estratigrafía, polos materiais arqueolóxicos, si podemos facer algunha aproximación, pero tampouco hai que mollarse tanto. Aquí temos ese resultado. Ese sería ese edificio que atopamos aquí. O sea, este edificio se prolongaría este muro que ven por aquí, ata aquí arriba. Aquí cruzaría con outro muro que tampouco está desaparecido. Todo isto é demolido en 1869 e aquí montase o pequeno cemiterio que usaron as monxas. Este sería o famoso lousado e aquí as tumbas que documentamos coa cal, en formato super croquis, super cutre. Pero bueno, para que fagades unha idea. É interesante isto, a proxección esta, porque aquí vemos que este muro está perfectamente alineado. Está perfectamente alineado, pero isto acabamos de ver fai poucas semanas. O sea, ainda estábamos rematando a intervención, estábamos barallando con eso, este señor pasou horas e horas e horas mirando para as paredes e nos rompía a cabeza. Venid aquí, que este muro sigue a continuación por ali, por non sei que. Efectivamente, parece que sí que hai unha continuación. Tiña razón, efectivamente, tiña toda a razón do mundo. Isto, nos a este espacio chamámoslle o sector 7, que é o espacio central que está delimitado polo famoso claustro. Este sería o claustro, que de entrada só tiña dúas pandas ou dúas alas, a norte e a leste. Veremos como eso tamén, esa visión cambiou. Plantexamos nese xardín central do claustro diferentes sondaxes. Na primeira delas non atopamos nada, pero admeto precisamente pola evidencia da ausencia. É interesante, primeiro, é interesante para entender a estratigrafía do sitio. Despois, para entender todo o movimento de terra salvaje que se produce dentro da horta, dentro de todo o espacio do convento de Santa Clara, non só dentro das edificacións, sino en todo o espacio que o rodea. Aí hai 2.17 de profundidade. E 2.17 de recheos e de cortes do sustrato. Aí está cortado o xabre, cortada a terraza cuaternaria do río Lérez e despois cortado o xabre. O xabre normal que se corte seguramente para extracción de xabre para ser empregado neses morteiros que analizaremos nós. Pero todo eso está cortado e recheo. E isto é unha tónica que nos vamos a topar en todas as sondaxes que realizamos tanto na horta como no bosque, como neste espacio do xardín. Eso sí, con moito material arqueolóxico polo medio. O que decía das alas do claustro. O claustro tiña dúas alas cando chegamos. Era o rollo de, ten unha terceira, ten unha cuarta. É un claustro o uso, é un claustro rectangular ou cuadrangular como os que hai en todos os conventos e mosteiros do mundo mundial ou non, ou é un especialito. Pois é especialito, porque só ten dúas con pórtico e unha terceira que foi desmantelada, pero da que atopamos o banco, que solamente tiñamos que sacar a terra e a erva que tiña por riba, porque estaba aí, e despois parte do lousado. O sea que temos unha estrutura claustral en un con tres pandas, e unha cuarta que buscamos, pero que non apareceu, o sea, que non existía. Pero que xa veremos que, aínda así, este edificio conventual péchase. Non é un claustro en un aberto, sino é un claustro en un, pero que ten un espacio pechado. Plantexamos outra sondaxe por aquí, porque aquí temos unha porta, un arco apuntado. Esta porta de aquí é un arco apuntado, tipolóxicamente gótico,
e tiñamos varios vanos, varias seteiras que tamén están tapiadas. Esta unha e hai tres para outro lado. O carón desta plantexamos unha sondaxe que tampouco nos aportou gran cousa a gas a cimentación desa edificación, que tamén nos vale para facer o que vai a contar Vitoriano mañán, esas lecturas de alzados que son tan necesarias, sobre todo para dialogar co que estamos encontrándonos. Vemos que de novo voltase a cortar a terraza cuaternaria do Lérez, que é un rollo que é flipante, que na parte alta do xardín do convento teñamos, aínda se conserve relativamente ben, a terraza do río e despois o xabre por baixo. E esta, outro tanto do mismo. Esta, en principio, iba a ser, bueno, este foi o primeiro punto morboso da nosa intervención. Non é que tivese moitos, pero foi o primeiro punto morboso. Empezamos a excavar. Foi na segunda tarde, segunda tarde, deu de ser, atopamos este paquetito que estaba envolto nunha bolsa do Freud, do Carrefour, perfectamente envolto, non sei que, e cando sacamos foi, hostia, que estamos fetos. Desenvolvimos, que ninguén tivo reaños, salvo este señor que está aquí sentado, que tivo reaños de sacar a bolsa. Dentro da bolsa tiñamos ese paquete. Era unha manta bordada, perfectamente cosida, bueno, cun cariño de la leche. E cando apareceu a manta, tamén dobladiña, tamén bordadiña, tamén cosidiña, foi, que sí que son. Abrimos eso, dentro había outra manta máis, eso cheiraba fatal, irra puxo guantes e mascarilla, porque, joder, a ver que hai aquí. O final o que había era un cadeliño enterrado con todo cariño, con todo mimo, pero empaquetado no Carrefour en dúas mantas polas moixas. Sería o cadeliño que terían aquí. Fai non demasiado, porque ainda tiño pelo e cheiraba bastante o pobre do bicho, que descansa tranquilamente por aí na algures dentro da horta. Pero esta sondaxe que fixemos aquí tamén foi interesante, outra vez polos diferentes recheos, polos diferentes volumes de recheo, outra vez en 2 metros e pico de recheo, pero por elementos que nos aparecían no muro que estaban tapados por terra. Un deles é isto de aquí, que é unha ventá que tamén está tapiada, está reforzada cun ferro, e despois unha porta que nos aparecía tamén por debaixo do nivel da terra. Co cual, isto sería o muro, a parte interior dese edificio que estábamos documentando pola parte de fora. O sea que estamos encontrando ventás que darían ao interior dese edificio que é destruído en 1869, e que vemos que se producen unha serie de recheos e demais salvajes neste espacio de aquí. E despois construes un edificio nesta parte de aquí, seguramente no século XIX, seguramente non, no século XIX, que daba unha porta, que hoxendía dá a un galiñeiro que está sin uso. Pasamos a outro dos sectores, neste caso o sector 2, que digamos que tamén a priori era unha das zonas máis interesantes sobre o papel, unha das zonas máis interesantes da nosa intervención. Un corredor que vai dende este espacio de aquí, que o que xa chamamos como o vello refectorio, non chamamos, senón que é o vello refectorio do convento, unha estancia que se prolongaría polo menos ata aquí, o sea que despois é cortada, que tampouco vou a facer spoiler, porque desto falará Vitoriano mañán, pero que despois é complementada, compartimentada, no século XVIII, para ampliar a cociña que temos aí e demais. Fixemos estas dúas sondaxes de aquí para ver se atopábamos, porque as fixemos antes de facer a exterior, onde apareceu a panda do claustro, para ver se atopábamos o claustro pola parte interior. E non atopamos ese claustro. O que atopamos son, outra vez, chans de xabre de moi boa calidad, aparte moi potentes, nun con varios negativos que falan de elementos constructivos, ven pequenos guindastres e demais, para poder levantar o edificio. E casi nada de material. Neste caso, moi pouquiño material, porque xa vedes a potencia mínima ou nula que atopamos aí. Co cual, o noso gozo nun pozo.
E despois este, na antiga cociña, que ainda se pode ver, onde se conserva a lareira, a base dun forno, o lavabo cunha lousa de granito brutal, pois aí empezamos a excavar, atopamos un montón de cascallo de recheo, debaixo dese cascallo un esquinal dun muro que está amortizado, está debaixo, aquí se genera todo este espacio, se genera en 1726, creándose aquí un arco para ampliar todo para aquí, o que vos contaba, o refectorio antiguo chegaba ata aquí, co cual o refectorio antiguo está cortado por aquí, cortado este muro de aquí e ampliado eso de aí, ergo, este esquinal é anterior ao refectorio. O refectorio polas pinturas murais que se conservan nesas paredes, finais século XV, século XVI. Cociña, 1726. Isto é anterior ao século XV. O sea que, o mellor, temos aí un indicio dun anaco do convento, das edificacións do convento primixenio. Hai que darlle unha volta, pero todo pinta que sí. Aparte, escavado no xabre, cimentado no xabre e demais, bueno, todo pinta que sí. Dentro do refectorio vello, fixemos tamén tres sondaxes. Primeiro, para saber que había debaixo, si, o que falábamos antes, si é unha fundación ex novo ou non era fundación ex novo. As lousas do pavimento que existe están postas directamente sobre o xabre, están postas directamente sobre a rocha. Pero, ainda así, hai toda unha serie de elementos interesantes. Esta estructura, este refectorio antiguo, era unha sala onde existían todas estas ventanas que temos aquí, e hai outra aquí que está tapiada. Esas ventanas eran parladoiros que, nun momento determinado, seguramente do século XVIII, son tapiados e convértense en ventanas sinxelas. Pero antes eran parladoiros. Cunha hornacina nesta zona de aquí, onde se conserva pintura mural maravillosa, tipolóxicamente finais século XV, comezos do século XVI. Co cual, este refectorio, o sea, é super interesante dende o punto de vista artístico. Pero dende o punto de vista arqueolóxico, o único interesante é este buraco que temos aí. Porque aí aparece a única peza cerámica que podemos decir que é medieval, plenamente medieval, de toda a nosa intervención. Que desto xa barallarei de cara ao final. Pero a única aparece aí, está por debaixo dese pavimento do século XV ou século XVI. Bueno, todo isto despois convértese nun cortello de porcos, porque temos aí os amasadoiros de darlle de comer os porcos e demais, e despois nunha zona de almacenaxe de cereal, pero non, de almacenaxe de outra vez de lixo como que víamos o principio. Vamos para a parte de fora. Aquí levamos a cabo unha sondaxe que lle chamamos en plan coña o testacho, porque saliu un montón de anacos cerámicos, pero un montón, había algún nivel que solamente era cerámica, casi non tiña terra. E despois fixemos unha excavación en área que sería toda esa de aí, por diferentes motivos que vamos a ver agora. O que decían, este testacho, un montón de niveis de recheo de terras con moita cerámica, con algún elemento, ou o único, con algún non, co único elemento que nos aparece unha pequena cabeza dun peixe, a única escultura pétrea que nos aparece na excavación, e que por baixo de todo atopamos dúas canles de conducción de auga, unha máis moderna e outra máis antigua. E todo isto na parte exterior dese refectorio. Os materiales que aparecen aquí son mayoritariamente século XVI, século XVII, mayoritariamente. E pode haber algún anaquiño de cerámica un pouco anterior, pero mayoritariamente século XVI e XVII. Todas estas pintas que se ven por aquí, todo isto é cerámica. Que é interesante porque, claro, eu ata agora mayoritariamente escavei castros. En Santa Trega, as cabanas están impermeabilizadas no interior, escavan o sustrato, escavan o xabre, fan grandes furados e os enchen de anacos cerámicos e o fan para impermeabilizar. Pois as clarisas no século XVIII, seguramente XVIII ou XIX, fan o mesmo con toda a trangallada cerámica que está partida e non partida
que tiñan aí sobrante abotan contra os muros precisamente para facilitar esa impermeabilización. Seguen facendo o mesmo que facían no cambio de era un pouco antes. Esta é a área de excavación. E a esta planteamos porque estas edificacións que temos aquí, estes muros que salen por aquí, que se ven por aí, están sin rematar. Temos os arranques dos muros ou as terminacións dos muros, pero non están rematados. Co cual, o tema de vamos a excavar aí en área por diferentes motivos. Primeiro, para saber se é que realmente non se remataron os edificios, se os edificios se remataron, pero polo que fose foron derruídos, ou que narices pasou aquí. Falábamos, pensábamos que si o terremoto de Lisboa ya había afectado as estructuras, e non sei que, patatín, patatán. Démoslle mil voltas a todo ese espacio. Isto foi todo o que atopamos, que tamén volvemos outra vez aos diferentes niveles de recheo. Xabe, desos diferentes niveles de recheo. Os sistemas de illamento da estructura. Aquí estamos, dende esta liña ata o solo, estaríamos polo exterior da cociña. Dende aquí, o chan da cociña, hai 1,50 m. O sea que hai uns niveles de recheo superpotentes. E todo isto é un sistema de illamento desa cara interna dos muros. Son toda unha serie de pedras graníticas postas casi a chapacuña e con morteiro para impermeabilizar toda esa zona de aí e que a auga non entre nin para a cociña nin para o forno que tiñamos pola parte interior. Nos niveles superiores, outra vez, conduccións de auga como que atopamos na horta do outro lado. E por debaixo de todo isto, por debaixo dos niveles de recheo, xa sobre o sustrato, un montón de elementos que nos falan. Primeiro, da construcción desa gran edificación que temos aquí, como son todos estes furados que temos por aí, que son para soportes, para colocacións de andamios e guindastres e demais. E despois, conducción de auga. A parte, o sabemos, porque na parte baixa desta canle que sale por aquí, que ven en transversal, aparece un montón de area. De cando é? Pois, obviamente, anterior á construcción deste edificio que está sin rematar. A parte, xa podemos dicir que está sin rematar. E por que está sin rematar? Porque se quedaron sin cartos. É algo que lle pasa a este convento de xeito habitual. Empezan un proxecto e quedan sin cartos, e quedan sin rematar. Cando volven os cartos, comezan outro proxecto, que complemento anterior, pero partindo. O sea que, para elas, debía de ser un cristo bastante interesante saber que tipo de edificio tiñan entre mans, pero para nós, a día de hoxe, é todavía peor. E despois, bueno, esta cimentación deste edificio, que é esta de aquí, esta de aquí, xa vedes, 3 metros de profundidade. O sea, teñen unha cimentación super potente. Pero no medio está esta gavia de aquí, que quedamos coa dúda de si é unha gavia dun muro anterior ou se é unha gavia de conducción de auga ou que narices é. Por que non o sabemos? Non ten nada que ver con esta de aquí. Non aparecen estas áreas que están aquí, non aparecen aquí, ni nada polo estilo. As paredes son moi verticais. Bueno, podería ser dun muro ou podría ser que en principio iba por aí o arranque do muro, pero despois decidiron ampliar. É unha das incógnitas que temos que darlle todavía a voltas. Isto seguramente se complementará o día que fagamos a prospección xeofísica e xeomagnética, porque nese espacio dai cantará. Si esa gavia se continúa para arriba, para cara a Plaza de Barcelos, que estará para aquí, que está para aquí arriba, sairá nesa prospección xeofísica, porque na parte de abaixo está cortada pola edificación barroca, que eso sí que é barroca, que temos en riba. Na horta, gavia de 70 metros por 4 de ancho, máis menos. 3-4 de ancho. A ver se estaba o famoso túnel que unía Santa Clara con San Francisco. Porque se non o pillábamos con esta gavia, non o pillábamos en ningún momento. Non é para eso, obviamente. Esta gavia se fai para obter unha lectura estratigráfica de toda a horta na que estábamos traballando. E, aparte, en principio, do sector menos tocado de todo o espacio no que estábamos traballando. E digo en principio, porque ten o seu aquel, ten a súa coña. En primeiro lugar, na parte que está máis contra Barcelos, atopamos este socavón de aquí, o único sitio onde realmente aparece un afloramento de pedra potente, de granito. E volvo a facer spoiler, neste caso a Suso Vilas, que non vai a falar da documentación. Hai un documento que fala dunha monxa que acaba sendo abadesa, a monxa arquitecto,
María Gálvez ou María de San Antonio, tamén coñecida nas fontes como Juanico. Isto tamén é unha historia que xa contará Suso no seu momento. Pero que a monxa arquitecto, que era esta muller que chegou a ser abadesa deste convento, saca pedra do propio recinto de Santa Clara. E pensábamos que non podía ser. Vendo a configuración do solar, era difícil creer que houvese un punto de extracción de pedra. Pois sí que o topamos. O sea, temos constancia de que a pedra, parte, non toda, pero parte da pedra que se empregou para a construcción de todo o muro que pecha o recinto, saliu dai. E por riba temos as datas. O sea, comeza a construcción deste muro, comeza en 1611 e remata coa Porta de Carros en 1680. O sea, que temos todo o percorrido a data de cando se destruixo terra, a pedra dai. Despois, gavias de conducción de auga, pequenas gavias de conducción de auga, estes negativos que aparecen aquí, é o que contaba antes Irra. Son os negativos dos postes da viña que estaban aquí ubicados xusto por riba do terreo natural. Eso, digamos que de aquí para arriba, onde están traballando aí arriba os compañeros e demais, pois é a parte que atopamos aí. De aquí para baixo cambia o conto. Cambia o conto bastante, porque está todo alterado. Casi non aparecen eses negativos, pero aparecen estes outros negativos que temos por aquí, cunhas bolsadas onde aparece lixo, onde aparece ladrillos, onde aparece un montón de material de construcción. E barallábamos e todo isto non puidera ter sido remexido no século XX. E si foi remexido no século XX. Foi remexido porque a casa onde está Olve Electrónica Martínez é construída nos anos 70, nos 73, penso que é, é construída dende dentro da Horta das Monxas, porque é unha promoción das monxas. Isto que son os recheos que fan as excavadoras e os chimpines á hora de construir a chisma. E por riba, cheo de lixo, dese escombro da obra. O que fan é remexer todo. Tiran aí lixo, tiran escombro, aparecen cerámicas do século XVI mesturadas con bolsas de pipas Facundo. O sea que tiñamos aí un popurrí perfecto, que costou entender. Pero bueno, válenos para saber que esta horta de Santa Clara non estaba tan virxe como se pensaba, senón que fose que se foi remexida no século XX, no século XX avanzado para unha construción. Construción que fan para evitar que por aquí se mete unha rúa e lle quiten parte da horta do convento. O sea que está todo pensado. E coa pasta de construir ese edificio onde están Olve Electrónica Martínez, botanlle un piso ou edificación barroca que está contra esa parte dala, unha edificación que amplían e que casi non chegan a usar. Bueno, seguimos tamén dentro, despois da gavia, fixemos unha sondaxe nesa esquina para ver a cimentación dese edificio barroco. Pasa outro tanto, o sea, seguimos en 2 metros e pico de profundidade e demais. Neste caso, é importante, o sea, importante, o detalle chulo é que ao empezar a excavar aí, atopamos unha montea dos arcos que están no interior da edificación. O sea, os canteiros do século XVIII que construen este edificio están marcando as dimensións dos arcos interiores nos paramentos exteriores da edificación. Diante da igrexa, na fachada oeste, no que pensábamos que era a fachada oeste da igrexa, tamén plantexamos no sector 5, plantexamos dúas sondaxes. Unha pegada á fachada da iglesia e outra paralela ao muro exterior do edificio do 18. Este sería a Porta de Carros, ese é o portal que está lá. Isto sería a Porta de Carros, isto sería o miradoiro. Co cual isto é a fachada da iglesia, o fondo do espacio no que estamos. Planteamos aí unha sondaxe. E outro carón na que estaba diante da igrexa. Por que a facemos? Por buscar a porta da igrexa, porque claro, se ese edificio, se este espacio se pecha en 1680 aí, pois igual a entrada originaria non estaba por aí, por onde entramos hoxe, estaba ao fondo, por onde estaría a entrada a unha igrexa medieval normal. Pois non,
non había porta por aí. As portas originarias son as portas que temos aí. Pero outra vez volvemos a sacar datos interesantes respecto á cimentación e á construcción, os elementos constructivos da igrexa. E hai diferencias nos alicerces das edificacións. Neste caso, tamén, buscando rocha, van ata rocha para montar a edificación. Por arriba, todos recheos, outra vez, cortando a terraza cuaternaria. É un... En todas as sondaxes que abrimos, casi o mesmo. Cortan a terraza cuaternaria, cortan o xabre, cimentan. Pero, especialmente na parte medieval, en a parte barroca. E despois, con elementos como este, esa foxa de aí, que utilidade ten? Que funcionalidade ten? Pois non o sabemos. Todo isto estaba coberto de un recheo con moitísimo material de época moderna. Esta sondaxe de aquí, que é a pequena, foi interesante, outra vez, volvémonos a meter con un montón de niveles de recheo, pero foi interesante porque no fondo atopamos esta gavia de aquí. E por que é interesante? Polo que aparece despois no interior, que vamos a ver na parte seguinte. Vou volando, xa o sei, un Cristo facer unha composición do lugar onde quero chegar, pero chegaremos. Parte sur, edificación sur, onde fixemos antes a sondaxe esta de aquí, esta pequeniña de aquí, que este espacio se plantea por ese arco apuntado, por esa porta apuntada, e para tratar de entender que pasaba con ese claustro que xa sabíamos que tiña tres pandas. Esa porta daba acceso a que? É un edificio de acceso dende a parte sur, dende o que hoxe Barcelos para dentro, o punto de recepción do convento antes de que fose por aquí detrás deste muro. Que pasaba con esa edificación? Porque esas seteiras que tiñamos aí, había unha que tiña unha pinta de torno que tiraba para atrás. Pero había que ver, había que plantexar. O primeiro que fixemos, isto non é un sondeo propiamente dito, sino que é un baleirado de todo este escombro de pedra granítica que tiñan aí acumulado. Debaixo aparece un lousado granítico de excelente calidade, de excelente factura, e no medio estaba esta pilastra que se vía, pero que a pobre estaba acosada por todo ese entullo, por todo ese escombro. A técnica constructiva deste pavimento non ten nada que ver coa que víamos antes do patio, nin coa que hai no antigo refectorio, incluso nin co pavimento do claustro. Está posto un poquinho máis o chou. Pero, aínda así, este espacio de aquí, o sea, sí que podemos atrever a falar de funcionalidade. Creemos que é un espacio adicado a garda de animais ou de utillaje ou do que fose. Está vencellado co resto da edificación. Planteamos sondeo tamén no interior. Isto, o que se conserva hoxendía, isto sería o espacio que baleiramos. Este é o pilar central. Isto estaba todo cheo de pedra. E todo isto, hasta aquí, todo isto está lousado. Aquí arranca este muro que ven por aquí, que se compartimenta por aquí, e que chega, teóricamente, non sabíamos se isto era un muro de pecho dun edificio ou que pasaba. Por iso planteamos este sondeo de aquí, estes outros de acá. Sí, hai un muro dunha edificación que temos aquí, e hai un muro dunha edificación que, ainda que parecía un muro de un aterrazamento, pois non, é un muro dunha edificación. E o sabemos porque nese muro volvemos a ter vanos ou ventás que están tapiadas. Todo isto con niveles de ocupación diferentes, con isto de un pavimento, e outra vez volvemos ao mesmo, terraza, xabre, cortado, todo, con foxas que hai polo medio e demais. Outro tanto do mesmo no exterior, pero outra vez no exterior, o sea, xa vedes que son uns muros superpotentes, o sea, esta é unha edificación que nada ten que ver, quizáis, coas que vimos ata o momento, ou sí, pero nos niveis de recheo, xa vedes, un montón de material arqueolóxico. Bueno, este aquí, porque están feitas as fotos, pero bueno, todo eso é igual, todo eso é cerámica. Hai unhas capas de recheos apabullantes, porque chega un momento que decías... Pero para un pouco xa, ainda que unha flipada, pero para un pouco xa. E outra vez, as cimentacións buscando a rocha e demais. Máis do mesmo. A continuación do muro. Este muro que ven por aquí, que está aquí cortado, que pensábamos que era de un aterrazamento,
pois este muro é dunha edificación que une con este de aquí, este foi a L que acabamos de ver, este muro sigue para lá. Aquí hai tres vanos tamén, outras tres seteiras que están cegadas, que están tapiadas. E a este muro ten continuidade neste lado de aquí. Este muro de aquí. Que no seu espacio central, onde había un pasillo, plantexamos tamén unha sondaxe e vemos que hai un Cristo montado de cuidado, porque este muro que viría por aquí, que despois engancha co que acabamos de ver, con este de aquí, está partido no século XX para meter esa canle de auga. Pero non sabemos se no século XX ou seguramente antes. Seguramente antes, porque na parte baixa de aquí atopamos toda unha serie de lousas que indican que por aí pasaba un ataje de conducción de auga ou canles como a que víamos antes. Para que? Para levar a auga á fonte que está no medio do claustro. O sea, por aquí agora pasa unha conducción de ferro, pero que no seu momento foi unha conducción de pedra que levou a auga á fonte para facela funcionar con total seguridade. Este é o edificio, o sea, todo isto é o que nos documentamos. Todo isto é un edificio cunha planta casi rectangular, que en orixe sería toda esta, o sea, tería esta planta que ven con traza discontinua, que despois nun momento máis avanzado se compartimenta con este arco de acceso apuntado, con tres seteiras tapiadas neste vano de aquí, outra aquí e outras tres aquí. O sea, estamos diante dun edificio que estaba exento, que exteriormente se rechea con eses 2 metros e pico de entullo, de cerámicas e de lixo, que se mete no século XVIII, século XIX, e que está totalmente abandonado. Tamén vou a facer outro spoiler, está abandonado no século XIX, porque aquí hai, nese documento que fala da destrucción do edificio, aquí fala da existencia dunha ruína. Pero sí sabemos e podemos afirmar que é un edificio que está na parte sur do convento, pechando todo ese espacio. O claustro ten tres pandas, tres alas, pero contra o fondo remátase con un edificio cunha porta apuntada. A que estaba destinado este uso? Este edificio, que usos tiña? É difícil mollarse, pero eu aposto a que non son usos nobles, porque os pavimentos que atopamos son pavimentos de xabre, son uns pavimentos moi pouco idóneos para que unha señora abadesa estivese paseándose por aí mentre está en construcción o convento. Co cual, eu creo que sería máis un edificio para eso, para almacenaje de apeiros, covillo de animais e cousas así, casi un edificio de usos múltiple que ten que ver máis con tareas ou con funcións que teñen que ver coas tareas e coas labores habituais e cotidias que teñen que ver coa horta do convento e demais, que non un espacio que teña que ver cunha sala capitular, etc. Xa non sei nin por onde vou, na zona das tullas. Isto é o edificio barroco que se desenvolve na zona de alá. E planteamos, chamamos a zona das tullas porque realmente non sabíamos moi ben a que estaban dedicadas estas grandes estancias. Todo isto son estancias con arcos e demais, con pouca iluminación, porque teñen moi poucos vanos, xa vedes, teñen 4 ventás en total. Cunha orientación pésima neste espacio de aquí, pero non mala nesta zona de aquí, porque isto dá o oeste. Esta zona é húmida, esta zona non tan húmida. Esta zona ten unha temperatura e unha humedade máis ou menos constante, incluso a día de hoxe, pero esta de aquí non. Esta zona é moito máis húmida, é moito máis lúgubre, da o norte, co cual é normal. E planteamos varios sondeos, primeiro, para saber que era eso, se podíamos chegar a saber que era eso, e despois ver se existían elementos por debaixo, elementos anteriores. Antes de meternos xa a ver as diapos, xa podo dicir que o uso ou a funcionalidade desa estancia de aí non a temos excesivamente clara. Podía ser parte da bodega, que agora é esta pequena saliña que está por aquí, podía ser parte da bodega ou podía ser unha tulla, que era o sitio onde as monxas farían o acopio de todos os cobros dos foros en cereal o que tiña dereito o convento. Non o sabemos. E o que sí que nos arriscamos a decir un pouco é que non chegou a empregarse como tal,
porque o nivel de uso que ten é mínimo, o sea, é nada. Son 4 ou 5 centímetros de terra o que ten xerado por riba, nin pavimentos ten, nin nada polo estilo. Atopamos a rocha preparada para que tivese algo por riba, pero dá sensación de que non chegou a ter nada por riba. Nesta zona de aquí salen poquísimos materiais, moi poucos. Nesta zona de aquí, algún máis, sí. Nesta zona de aquí xa podemos contar alguna cousa máis. Hai xente que falaba de cabaleirizas, pero cabaleirizas non, polo tipo de pilares que teñen aristas vivas e demais. Bueno, un montón de cousas. Funcionalidade, posiblemente de tulla ou bodega, pero seguramente non se chegou a empregar como tal. Pero no interior atopamos este chiste. Tanto neste sondeo de aquí como neste outro de aquí. Atopamos a existencia de estructuras anteriores. Estructuras anteriores que van paralelas ao muro actual. Muro mediados do século XVIII, e no seu interior unha única estructura paralela, cunha gabe de cimentación tamén moi potente. En este caso, outra vez o mesmo, cortando xabre, cortando terraza cuaternaria. Que é? Pois facemos a proxección, vou voltar para atrás, este sería o muro da igrexa. A igrexa, este espacio no que estamos, é medieval. Facemos a proxección e o muro sale mallado. O sea que aquí afirmo rotundamente que temos os restos do edificio conventual medieval. Do edificio conventual do século XIV, finais do XIV ou do século XV. E por baixo, aparece este corte de aquí, este outro de aquí, que é a gavia que salía, non lle gustou algunha das monxas, o que estou contando. A gavia que salía no exterior, a que víamos antes que salía por diante da igrexa, pois esa gavia ten o seu reflexo no interior da edificación. Que, outra vez, volvemos ao mundo da auga, que comentaba Irra ao principio, ese mundo da auga de canalizacións e de canles que existen en todo o convento, pois é unha gavia de canalización da auga anterior ao muro do convento medieval. O sea que aquí xa están gestionando auga dende antes do século XIV, ou polo menos dende antes dos finais do século XIV. Este muro cortado despois pola edificación barroca nesta zona de aquí, pero reaproveitado para cimentación dese muro barroco. E despois, no interior, outro tanto do mesmo. Volvo para atrás. Que estaríamos vendo aquí? Isto sería a parte de fora. Isto sería a parte de dentro. É un muro de carga do exterior da edificación. E que estamos vendo aquí? Unha división interna paralela a ese muro, pero unha división interna de esa edificación. O cual nos está falando de que é un edificio máis ou menos potente. Que tampouco vou a falar moito del, porque Vitoriano contará mañán máis cousas. Pero outra vez, coa mesma gavia que sale no outro lado, coa gavia de condución de auga anterior ao mundo do convento por aí rulando. Non? É interesante, esta parte de aquí, interesante outra vez, cortada pola edificación barroca, por outro lado, reaproveitada tamén. É interesante porque eso, onde estaba o edificio medieval? Pois o estamos vendo, estamos empezando a ver que nesa parte de aí hai edificio medieval. Estamos en parte do edificio medieval, estamos dentro dese edificio medieval. Esta sería a proxección do muro venden de aquí, sería a proxección do muro que chegaría de aquí, está cortada por este muro de aquí, coa súa división interna nesta zona de aquí, e estas dúas liñas paralelas marcan esa gavia de conducción da auga anterior ao edificio do século XIV. E agora nos metemos na parte máis morbosa da nosa intervención. Morbosa porque, ao final, os mortos é o que máis chama. O sea, para nos arqueólogos, a min flipame moito a cerámica, moitísimo, máis incluso cos metales, que son moi chamativos, pero a xente chamalle moito o mundo morto. É certo que é moi, moi chamativo, nunha excavación é moi chamativo verte como serás o final, non? Estás vendo a alguén que foi como a ti ou parecido, co cual vamos a meternos no mundo dos mortos. Planteamos, o que contaba Irra, planteamos neste sector 3, como chamamos, a excavación sobre proxecto, a excavación de Sahele,
que ao final a Dirección Xeral non nos permitiu abrir todo, polas laudas e todo este rollo, abrimos solamente a ala norte do claustro e un anaquiño da leste, pero desa non vou a falar porque realmente non deu resultados especialmente chamativos. En esta zona de aquí, que esta de aquí, é o que é a portería do convento, o que era a portería do convento. Esta ventana de aquí era onde se deixaba, é o torno, onde se deixaban os ovos, onde se deixaba a pescada, onde se deixaba o que fose para as monxas. Estas son as escaleiras que subían os locutorios, estas son as escaleiras de entrada, e nós estamos aquí. O sea que este espacio de aquí sería a portería do convento. Pero sempre foi portería? Non sempre foi portería. E de feito, nesta de aquí atopamos os indicios tamén outra vez de estruturas de madeira que deixaron a súa pegada aí, negativos escavados no sustrato, pero nesta zona de aquí vamos a ver polo miúdo que atopamos. Pero xa nos vale para tamén, volvemos a afirmar que neste punto de aquí habería un corte que ven, quizáis ven marcado por esta inflexión que ten aquí, o muro. Dende aquí se proxectaría ese edificio que atopamos nesas ondaxes exteriores do sector 10, as que falai o principio de todo. Pois dende aquí meteríamos un corte, aquí se levantaría unha parede e dende aquí se proxectaría. Isto nos dá pé a plantear, aquí temos un arco gótico que tamén discutín a primeira vez que meu pai estivo de visita aquí, que o trouxen de Estrangis, el profe de arte. Era profe de arte, ahora é jubileta, pero era profe de arte. E discutimos, guerreamos bastante, como facemos de xeito habitual, sobre ese arco. Eu decía que era neogótico, el decía que no, que era un arco gótico, que estaba repicado, ou polo menos que lle habían pasado unha cárchera e demais, e que era un arco gótico que aparentemente estaba in situ. Chegou o equipo de arqueoloxía e arquitectura, e mini punto para o meu pai, que tiña toda a razón do mundo. E eu me la comí. Sí, é un arco que está aí, é un arco que dá acceso a este espacio de aquí. Ese arco tan monumental posiblemente dé acceso a unha antigua sala capitular da que hoxe non quedan restos. En superficie non quedan restos, pero no interior sí. No interior temos as gavias de cimentación e un espacio de enterramento, un espacio de necrópole, totalmente diferente do que vamos a ver a continuación. Documentamos 5 tumbas, pero excavamos 3, estes furados que temos aquí, estos que temos aquí, que son diferentes dos que vamos a ver a continuación. Por que son diferentes? Porque neste caso atopamos as caixas de madeira. 3 caixas de madeira, moi deterioradas, pero 3 caixas de madeira. Nunha delas con restos de tea, aparte flipante. O tema das teas aquí, flipante. Que é o chamativo? O sea, é lógico que estén aquí. O principio decíamos, con perdón, que cojones pintan estas tumbas metidas aquí? Pero claro, si é unha sala capitular, dentro das salas capitulares sí que hai enterramentos de elementos de persoeiros, de persoeiras, senlleiras dentro do convento, abadesas notablemente. O lógico é que estén aquí enterradas. Por que caixa? Porque son enterramentos posteriores ao que tiñamos fora, ou paralelos ao que tiñamos fora, e posteriores ao que temos no claustro. E por que o sabemos? Porque enriba dunha destas caixas aparece un Cristo, a figura dun Cristo, a típica figura dun Cristo que vai enriba da tapa dun cadaleito. Pois aparece aí. Eso é algo de mediados, comezos do século XIX, como moi para atrás, século XVIII. Este espacio se reformula cando se tira todo este edificio, no século XIX, 1869, cando se reconstrue este espacio. Creemos que aínda teñen o ruxe-ruxe de que aquí hai enterramentos, e levantan os enterramentos. Deixan as caixas, pero nos non atopamos mortas dentro destas caixas. Nada. Bueno, sí, un anaco de un pé, pero nada máis. E tendo en conta que se conservaban as caixas de madeira, se había caixas de madeira, as inquilinas tiñan que estar dentro, pero non conservarse. O tema é que as sacaron e seguramente estas persoas que estaban enterradas aquí pasan a ser enterradas nese novo cemeterio que se xera en 1899 na parte exterior. Todo isto se tapa, se construe, non sei que, agora temos ese rexerío que ten por riba
de finais do 19 e a porta, cotorno, etcétera, etcétera, etcétera. E cando a xente iba a deixar os ovos aí na porta e no torno, non sabían que estaban pisando os restos de enterramentos. E estas, ademais, neste caso, non estaban feitas para pisar, como as do claustro, que son enterramentos para pisar. Isto é o claustro, isto é todo o proceso. Contábamos con que nos apareceran enterramentos, non vou enganar a ninguén, aínda que eu decía pola boca pequena, non va a aparecer nada, non va a aparecer nada, pero sí contábamos que iban a aparecer porque existían lousas, hai bastantes lousas reempregadas no lousado do claustro, non? Aparte de diferentes familias, o sea que bueno, que sabíamos que si por riba a documentación outra vez ven a contar que nese espacio de aí hai enterramentos. Comenzamos a levantar as lousas co traballo que contaba Irra, a importancia dos canteiros, pois aquí temos a Fernando Abreu traballando con sumo cuidado, con cariño, tratando as lousas con cariño para poder levantalas en condicións e poder levar a cabo a excavación. Levantamos toda esa ala norte do claustro, moi alterada por dous elementos, unha canle lateral que canaliza toda a auga que sale deste xardín central do claustro, por aquí corre auga, e máis vale que corra por aí porque que cae moitísimo, moitísima auga, e despois unha canle de aireación, unha cámara bufa que a illa é de humidade a parte do exterior contra esta parte da igrexa, sería este muro que temos aquí. De feito, arqueoloxía vai máis alá de sachar, tamén ten moito de contemplación, somos un pouco como San Ero de Armenteira, a veces quedamos aí papando brevas e mirando pos muros ou mirando pa terra. En este caso hai un detalle importante, aquí hai un arco sóleo que é aquel que está ao fondo, que se corresponde coa tumba da fundadora, ou dice que aí está a fundadora deste convento de Santa Clara, Mayor Pérez. Os seus pés estaría María Gálvez, María de San Antonio ou Juanico, según unha documentación moderna, estaría nese espacio dai. E despois hai tres arcos sóleos para acá. Un o temos aquí, cos Mosquera, o escudo dos Mosquera, outro non sei exactamente de quen é. E onde están os outros dous? Porque nos mirábamos dende fora e decíamos, coño, hai un, e onde están os outros dous? Onde están os outros dous? E ao final, outro está detrás deste retablo que temos aquí, que está cortado por esta cabeceira, imponente cabeceira gótica na que estamos cobixados, que está cortado porque esta cabeceira avanza, e o terceiro arco sóleo, a terceira tumba que estaría neste muro de aí, está embutida aquí. O sea que isto nos vale, sin fuchicar na terra, solamente mirando para as paredes, nos vale para saber que ese paramento dai é da igrexa do século XIV, porque tamén, bueno, eso xa o contará Suso, o tema da data da fundación e todo isto, pero ese muro dai é do século XIV, cos diferentes enterramentos, pero a cabeceira é posterior. A cabeceira de finais do século XIV comeza a construirse en 1392 e remata de construirse en 1511, o sea que son moitos anos de traballo nunha cabeceira que non é tan monumental para botar tantos anos en construcción. Pero que esta cabeceira é posterior a eso de aí, cando pensábamos que non era así. De feito, a igrexa teríamos que vela sin ese muro da clausura que temos ao fondo, sino como unha nave única que chegaría á fachada onde nos fixemos a excavación. Este ábside que teño detrás sería unha cabeceira, un ábside rectangular. Non sería como que temos agora con estes grandes ventanais ni nada por estilo. Despois deste impasse, volvemos aos mortos, vemos ese traballo, deixamos, limpamos todo este espacio central e todas estas pintas que se ven por aquí, máis amarelas, estas que están limpando Vero e María nesta zona de aquí, estas que veñen aquí pareadas, todo eso son pegadas das tumbas que tiñamos no claustro. Aquí están, van de dous en dous ou de tres en tres, según si a canle se levou unha tumba por diante ou si a cámara bufa se levou outra tumba por diante, pero bueno, o normal é que estén agrupadas de tres en tres, ocupan todo o espacio do claustro. Ata 26 tumbas, documentamos aí.
Non excavamos todas, porque excavar todas non aportaría nada. Íbamos a sacar 26 mortas ou mortos ou mortiños, pero ao final excavamos 13 e sacamos máis mortos e mortos do que pensábamos, porque hai superposición, o sea, nos enterramentos hai superposición. Atopamos atrás tres niveis de enterramento neste pasillo do claustro, non? Aquí os temos. Son furados excavados nesta terraza do río Lérez e a morta depositada casi todas cos brazos cruzados por diante do peito, casi todas, non todas, porque sabemos que esta parece que está un pouco bailando un twist, con todos os respetos a defunta, pero está posta de medio lado, non sabemos moi ben por qué. Están enterradas en sudario, non están enterradas en caixa, co cual o ritual de inhumación é diferente tanto da sala capitular como de exterior. En moitos casos atopamos os alfinetes de amarrar os sudarios aos lados da cabeza, de tapar a cara co sudario. É algo que, se viches O Reino de los Cielos, de Ridley Scott, vese o principio da película, cando enterran a muller do protagonista, pum, tapan a cara e alfinetes. Pois neste caso, tiñamos El Reino de los Cielos feito aquí, con alfinetes de bronce. Nada de enxoval, o cual tamén é algo moi típico, está escrito así na regla de Santa Clara, que as clarisas son enterradas peladas, a pesar de que cando son nombradas, son oficiadas como monxas, se lles entrega un anel co símbolo da orde, todo este rollo. A hora de ser enterradas, non, enterranse peladas. E xa vedes que o grado de conservación dos restos humanos é moi diverso. O sea, hai esqueletos que están relativamente ben e hai outros esqueletos que están feitos puré. Pero en medio de todos estos atopamos osarios. O sea, hai un reempregamento do espacio de enterramento en diferentes momentos. Porque eso, aquí hai un osario, atopamos dous osarios. Nestes osarios aparece o punto diferente, porque neses osarios aparecen dous elementos infantiles. Un máis menos 2 anos, outro máis menos 10 anos, aproximadamente. Son dous cráneos, nun caso é unha mandíbula, nun outro caso é un cráneo. Dos dous únicos rapazas que aparecen enterrados no convento. Que non é nada morboso, nin é nada extraño. O sea, é Marcelino Panivino. O sea, é un orfo, unha orfa, que son deixados no convento e que morren aquí. Xa, a esperanza de vida no século XVI, XVII, XV non sería excesivamente alta, ou directamente unha nena que con 2 anos é metida no convento para que sexa, é unha noviz, podía ser incluso unha novicia con 2 anos, un rollo que entra dentro da lógica do funcionamento dun convento feminino nun espacio urbano como este de aquí. Pois eso, excavamos 13 e nos 13 atopámonos con inquilinas. Hagas un que está no aire. Igual é unha inquilina ou igual é un inquilino. Que tampouco é nada raro, porque tamén hai documentación que fala de xente que pide ser enterrada nun convento de Santa Clara, tanto no claustro como no interior da igrexa na que estamos, piden ser enterrados. Hai un zapateiro ou carpinteiro ou algo así, e despois hai un vicario tamén de Santa Clara que no século XV pide ser enterrado dentro do convento a cambio de ceder non sei cantas casas, foros, non sei que. O sea, que podería ser algo normal e habitual. Pero o flipante de isto, de todos estes enterramentos, para min o máis flipante de todo, é un anaquiño, tal que igual son excesivamente optimista, tal que así, dun sudario. O sea, un sudario de liño que aparece no pegado a un cráneo destes. A min pareceme unha flipada. Pareceme unha flipada, primeiro, porque nunca nunha excavación que eu dirixira atopamos textil, e despois porque é un sudario dunha monxa de Santa Clara do século XV e XVI. Porque eu creo que
Xa o veremos coas datacións radiocarbónicas, pero eu creo que estamos movéndonos nesas cronoloxías para esta área de enterramento. Todo isto é a necrópole, como se estende parella o muro, neste caso, o muro sur da igrexa, a necrópole está parella aquí. No caso da tumba da fundadora, por riba sabemos que é tumba da fundadora porque o muro estaba un pouco máis para cá, e parte da tumba víase dende a igrexa, parte da tumba víase dende a clausura, é algo realmente interesante. Están postas aquí nunha zona de tránsito para que elas, o sea, é unha das cousas da regla de Santa Clara, elas están postas aí, enterradas aí, a propósito, para que pasen por riba delas, para que a xente sepa que eran mortales e todo este rollo, e que eran pobres e por eso merecían ser enterradas nun espacio de tránsito, pero eso sí, o carón de igrexa é perfectamente orientadas coa cabeza oeste e as pernas o leste, mirando todas para o altar maior. Estos son os puntos onde atopamos estructuras arqueolóxicas, as que acabamos de falar, estruturas medievais. O sea, que temos indicios do convento medieval do século XIV, século XV, temos indicios. Pero temos indicios de moitas máis fases. Vamos a sintetizálas, pero temos indicios de moitas máis fases a través da nosa intervención. Isto é... Estou roubando, os que veñades as visitas guiadas o levaredes impreso, pero esa evolución, digamos que esta é unha posible teoría de evolución do edificio. Un edificio de século XIII, século XIV, eu inclino-me polo século XIV, aínda que é unha discusión coa que nos estamos pegando o servidor de ustedes, o equipo de lectura de alzados, este señor que está aquí diante en primeira fila, porque vamos a verlo despois cos materiales. Todas estas cronoloxías non é que miremos pos muros e digamos, ala, tú eres de século XIII e tú eres de siglo XIV, non. Toda esta hipótese de traballo e todas estas datacións, de momento, mentras non teñamos as datacións radiocarbónicas, derivan da materialidade, derivan dos restos arqueolóxicos da cacharrada que atopamos, co cual esa cacharrada apoia máis menos, porque do século XIII non temos absolutamente nada. Nada, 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 nada. E Suso dirá que a data de inicio é diferente a que se cría de xeito tradicional. Aí non vou a facer spoilers porque senón podemos berrar Suso máis eu. Pero parece que sí, que temos un arranque de convento con dous edificios casi paralelos, con planta en L. Faltaría, obviamente, faltaría a igrexa. Nestes dous espacios tamén é certo que non temos materialidade, que non hai restos arqueolóxicos porque a comunidade de monxas é mínima. Estamos hablando de 6-8 monxas. O sea que é certo que a pegada arqueolóxica pois igual non demos con ela. Escavamos moito, pero quedaron elementos por escavar. Pero este sería a L de eses elementos que documentamos na parte do bosque con este edificio da zona sur e con estes edificios que documentamos na zona das Tullas, nese espacio dai. No século XIV e XV evoluciona, bueno, temos este mamotreto de cabeceira, remátase a igrexa e construese o claustro. O sea, seguimos mantendo, non é que isto desapareza, non, é que isto vai crecendo. Aquí aparece o claustro, as tres plantas do claustro, con esta planta en U, un edificio en este espacio de aquí onde hoxe está a bodega, a cociña, todo isto, e outro edificio en L en esta zona de acá. Pensamos funcionalmente que aquí estaría, bueno, a recepción, seguro, a portería, a sala capitular, dormitorios, etc. Edificio adicado a trebellos varios, animais e demais. E ese de aí, pois, pode ser que fose bodega e posiblemente máis espacio dormitorio. En o século XVI-XVII, aquí entra la marimorena de pasta. Moitísima pasta. Moitísima pasta porque Montenegro, Sotomayor andan por aí, todas as familias nobiliares galegas, as grandes familias nobiliares galegas, teñen xente aquí. Hai algunha das súas fillas que nun
maior ou menor grado, entran no convento de Santa Clara. En moitos casos chegan a abadesas, noutros non. Eso implica que esas mulleres que entran aquí no convento traen unha dote. Dentro desa dote traen cartos. Eses cartos son invertidos nas diferentes obras que se acometen neste convento. No século XVI e XVII o temos perfectamente atestiguado polos materiais que vamos a ver agora, pero tamén por toda unha serie de epígrafes e inscripcións que aparecen por todo o convento. 1680, 1690, 1695, bueno, toda unha serie de datas que aparecen repartidas por aí que nos valen para poder falar desa remodelación. Esa remodelación supón que o claustro sube un nivel, pasa de ter planta baixa a ter un primeiro andar, que posiblemente fose unha galería en algún punto, e aparece o gran edificio do que falábamos antes, onde está o antigo refectorio, a cociña, etc., etc., etc. O sea que teríamos sin destruir o resto. E comeza e finaliza a construcción da muralla que rodea todo este espacio no que estamos. E todo eso sabemos, o sea, podemos ponerle de data por la documentación e por todos estes bichos, por todos estes 8.000 anacos de cerámica, que aquí é certo que vades ver anacos, pero si algún día facemos unha expo, que sei que vamos a facer, de do que aquí apareceu, vades a ver platos completos. O sea, pero un feixe de platos completos. Un montón de pezas completas. De feito, xa estamos reintegrando e pegando moitas destas pezas. Aldara, a restauradora, xa está traballando arreo con elas. Hai pezas auténticamente excepcionais. Que nos aporta todo isto? Nos aporta cronoloxía. Nos aporta un montón de datos. O título da confe, o do chocolate, sale de aquí. Por que sabemos que comen chocolate as monxas de Santa Clara? Porque documentamos un cacharriño que se chaman jícaras, que son unhas pequenas taciñas que non levan asa, co seu plato, que é un plato tamén moi, moi característico, mancerina. Eso é do século XVI, século XVII. Produccións, Talavera, China, Italia, etc., etc., etc. Está aquí. Únicamente se adican para o consumo de chocolate. Que non, por certo, non é un producto cotía nin precisamente barato. O sea, o chocolate que está chegando onde está chegando, pois non é excesivamente barato. E aquí temos Sevilla, quizáis a peza máis antigua que de toda esta diapo, esta de aquí. É Sevilla, unha cunca de... Ainda podemos falar de tradición cerámicas árabes pola representación desa granada aí. Sevilla, China, Talavera, Portugal, máis Talavera, cerámica ligur, italiana, Francia, Inglaterra e Alemania. Faltan produccións. Dentro da Península Ibérica hai un feixe delas. Esta é unha representación, pero todo, o sea, isto sería outro exemplo. Estos son jícaras, onde está? Aquí, isto sería unha jícara, isto sería o fondo de outra, pero xa digo, están casi completos. Un montón de cerámica, o volume principal de cerámica que aparece no convento, século XVI, século XVII. Pero tamén aparece cerámica do século XVIII, século XIX, por exemplo, sargadelos, segunda etapa, que é este platiño que temos aquí, pero tamén sargadelos de cuarta e quinta etapa, moitísima cerámica de cociña, cerámica de mesa, produccións asturianas, portuguesas. Bueno, que me podo tirar aquí un feixe de horas falando. Bueno, cristal de la granja, de San Ildefonso, bueno, un montón de material, especialmente material cerámico que nos leva a falar de moitísimas produccións. Pero este material non aparece, non solamente aparece cerámica, sino que tamén aparece metales. Oito maravedís de Isabel II, un clásico nas excavacións arqueolóxicas de Galicia. En Neixón, cando empezamos a excavar o primeiro ano, aparecía unha moeda de Isabel II, en a lanzada, na primeira campaña, o primeiro día, o único achádego foi unha moneda de Isabel II. Debía de ser que a repartían. Carlos II, pasadores de cinto, diferentes broches, un soporte dun incensario, o elemento máis singular que aparece en todo o convento e que non lle dou senso todavía, hai que ver estratigrafías e demais, que é un cartucho, bueno, que é unha bala. Que a vaina dunha bala. Que pinta esta bala aquí, onde aparece e demais? Bueno,
xa o veremos nos próximos meses. Estas quizás sexan as dúas pezas máis chamativas, pero onte falando, hoxe falando, cales son os tesouros de Santa Clara, estas son moi chamativas. Ao final, que nos entra polos ollos? Os mortos e o ouro. Un anel de ouro coa cruz de Malta, que aparece nun contexto pechado do século XVI, no claustro. É pequeniño, parece moi grande polas fotografías, pero é pequeniño. Non é dun cabaleiro da Orden de Malta, senón que sería seguramente dunha abadesa. E o que falábamos antes das teas. Esta tea que é extraordinaria, flipante. Algodón e fío de cobre. No, algodón e fío de cobre. Isto, por cronoloxía, aparece nesas tumbas de finais do 18 ou 19, e xa digo, o anel seguramente 16 ou anterior. Os sitios de onde aparecen todas estas produccións cerámicas que nos valen para datar todas estas cronoloxías: Portugal, Francia, Bélgica, Alemania, Inglaterra, Italia, dous puntos e demais. Bueno, e despois, claro, falta Sevilla e Triana, que hai que diferenciar, a pesar de que agora son o mesmo, a nivel producción cerámica non, pero aparecen aquí, Talavera, Cataluña, que non puxen aí circulito, pero Cataluña tamén, etcétera, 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 e China. E por que aparece porcelana china? Pois porque a partir do descubrimento de América e da apertura da ruta co viaje del Cano e Magallanes, pois ábrese o mundo global. Chega material chino porque ven co galeón de Manila, en moitos casos, ou a través da ruta da seda cos comerciantes italianos. E todo isto chega a Pontevedra por esas familias nobiliares que mandan as súas fillas aquí, e tamén polo comercio que temos no Porto, aí na Ponte do Burgo, o Porto, que escavou, entre outros, este señor que está aquí sentado e que codirixiu esta intervención conmigo. Co cual, a porcelana chinesa non é que chegue porque é algo raro, é un producto de luxo, pero está metido dentro de toda unha serie de percorridos e de circuitos comerciais de época moderna, que a partir de finais do século XV, mediados do século XVI, se abre o mundo, e ese mundo chega aquí, a este convento de Santa Clara. Todo isto que vos he contado e que queda así no aire para que veñades a disfrutar das visitas débese a toda esta xente que está aquí nesta fotografía e moita outra xente máis que non está na fotografía, pero que sí que está detrás. A todos eles debolle o que vos contei, e a todos eles debolle un agradecimento público porque moveron terra e pedra aquí a esgallo. Todos eles o merecen, dende a primeira ao último, dos que están na fotografía, dos que non están na fotografía. E só me resta darvos as gracias por aguantar este coñazo que vos acabo de soltar, que teñades unha idea un pouquiño tola do que é a evolución de Santa Clara e o que foi esta intervención, e convidarvos a que veñades a todas as conferencias e charlas que se van a dar daqui a mediados de decembro, porque seguiremos escribindo as páxinas deste libro tan espectacular que é Santa Clara e que valerá para chegar a entender moitas das cousas que hoxe vos contamos. Moitas gracias a todos.